Fernando González Laxe recolleu o premio Fernández Latorre das mans do presidente da Xunta, Alfonso Rueda. La Voz de Galicia entregou esta mañá a Arteixo o premio Fernández Latorre nunha nova edición, en memoria do seu fundador. En esta ocasión, o galardoado foi o expresidente da Xunta e catedrático emérito de Economía Aplicada na Universidade da Coruña, Fernando González Laxe, condecoración que recibiu do actual titular do goberno galego, Alfonso Rueda, quen destacou o seu papel como político servindo aos cidadáns. Desde os tempos do presidente Laxe, Galicia estou convencido de que non perdeu un ápice de ilusión, con diferentes maneiras de ver as cousas, con diferentes plantexamentos, con diferentes ideoloxías, insisto, que todos buscamos o mesmo. E creo que gañamos nunha cousa fundamentalmente, gañamos en moitas, pero especialmente en madurez, madurez política, madurez de país e madurez para saber afrontar os novos retos. E tamén creo que se seguimos sendo fiéis a nós mesmos, hai dúas cousas que seguirán dándose sen ninguna dúbida, afortunadamente. Que seguiremos celebrando moitos éxitos e que a Voz de Galicia seguirá contándoas coa firmeza, coa honestidade e coa autoridade coa que o fixo a toda agora. Rueda tamén recordou a figura de Santiago Rei Fernández Latorre, falecido o pasado ano. O presidente da Xunta, ao igual que o galardoado, fixo un chamamento para afastarse dos bloqueos e da inestabilidade que hai noutros puntos da xeografía. Hoxe a nosa terra viste o mundo, fabrica os mellores vehículos europeos e, como resumo de todo iso, patentou un estilo de vida con marca propia, esa Galicia calidade na que tanto insistimos últimamente, creo que unha marca do país que nos fai moi recoñecibles fora das nosas fronteiras. Por tanto, eu proporía que conservemos sempre esa ambición, que presumamos, por que non dicilo, do que nos fai distintos, que é unha enorme vantaxa que temos. Ás veces non nos decatamos dabondo do aprecio que suscitamos fora desa identidade propia que tanta xente admira. E, por lo tanto, sigámonos protexendo desas dinámicas de bloqueo, de inestabilidade que estamos vendo fora con moitísima forza. González Laxe tivo palabras de recoñecemento para os anteriores gañadores do premio, que afirmou dá conta do potencial humano que xera Galicia. O presidente da Xunta, entre o 1987 e o 1990, recibiu o galardón das mans de Rueda.